moi boas. A deriva do idioma, a deriva xenética, a evolución, para ben ou para mal, a evolución natural de todo, lévanos a cousas como esta. Esta é unha peciña dunha orquesta de mediados do século pasado, e na versión que eu vos canto ao final, que a miña voz é a que hai, esa versión era que a cantaba a miña nai cando antes de rifar unha hostia, é dicir, cando nós éramos pequenos, digo nós, eu e meus irmáns, andábamos de nenos facendo gresca ou lío, entón miña nai cantaba o señor Colón era, e sabíamos que se iba a rifar unha hostia, entón largábamos. Se cadra por eso nunca chegamos a escoitar a canción inteira, seguramente foi por iso. Pois eso, que a música tradicional tamén ten derivas que a veces nos gustan máis e a veces nos gustan menos, pero son naturais. As cousas non son así porque o así está en total cambio, e ese cambio é unha evolución para ben ou para mal de algo que non podemos dar por certo. Podemos dar por certo que esta cantiga tocaba unha orquestra a mediados do século pasado, e que logo os gaiteiros, porque esas orquestas tocaban na radio, e a radio chegaba a todos os fogares, a todos os sitios, e esos gaiteiros o que facían é galetizar, gaiteirizar todas esas cousas que salían na radio. E eu tamén fixen con esta peza, que me queda aí por resto da miña vida, porque quedan detrás, que explica un pouquiño de onde ven. Eu xa vos digo, eu a conozo por miña nai, cada vez que a cantaba sabíamos que iba a caer, entón escapábamos, e logo buscando, pois, a coñezo na versión original. En fin, espero que a disfrutedes. zapateiro ganaba a tus pés, la madre Mineiro, a señora Inés, era unha pavera, andaba ao revés, a semana inteira. Oh, señor Colón, oh, señor Colón, así che vai este mundo.